sitio genial. Algo bueno pasará. Solo me contenta. Síntome tan pequeña como tomate cherry en un gran bol de leituga. ¿Por qué me siento así? ¿Por qué siento? ¿Siento? ¿Qué siento? Miro para el cielo. Quiero llegar a él, pero son tan pequeños. O sea, no se fixo para os tomates alterados e con síndrome de abstinencia. Se polo menos tibera unha escaleira, podería chegar a... non sei. Ás veces penso nesa xente que fixo grandes cousas. Darwin, Einstein, Bill Gates... Ferran Adrià, ese sí que soubo dar a importancia que nos merecemos a todos os tomates cherry do mundo. Logo, a mellor, non é tan malo ser un tomate cherry. Terei que cavilalo con máis calma, despois dun bañiño. Son vermello, redondo, pequeno, orondo... Gústame esa palabra. Orondo... Sinto N. Como cala no teu padar? Dúas horas que son xemelgas. Como dous tomates cherries. Como dous tomotos chorros. Que non charros. Despois deste longo camiño, creo que xa descubrín a miña función.